Pois falar, va acabar así. Señor Feijóo, siga aí, non pode porque se desmonta España. Veña, a ver se arrega a maña e a mão vergonza. É un puto inmontable. Ahora veña, de allí. Un crema cabezas. E aquí seguimos berrando e defendendo a este país. Nós sí que o facemos. E berramos ben alto. Feijóo, atende. A sanidade non se vende. Feijóo, atende. A sanidade non se vende. Feijóo, atende. A sanidade non se vende. E aquí está o pobo que a defende. E aquí está o pobo que a defende. E aquí está o pobo que a defende. Aquí está o pobo que a defende. Aquí está O pobo que a defende. Feijóo, escoita, a sanidade está en loita. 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 Feijóo, escoita. Sanidade está en loita. Isto non se pecha porque nós seguiremos, porque ben sabemos que aquí non pode parar e non nos van convencer de que a loita nas rúas, de que a loita aquí, esa é a solución. Non nos van convencer de que non o é. Así que xa sabedes, aquí non pode parar e seguiremos defendendo o que é noso, o que é inalienable de nós, que é o dereito a ter unha sanidade pública, gratuita, galega e de calidade. Seguiremos defendendo coas nosas ferramentas. Pechamos hoxe, abrir todos os días, defendendo esta sanidade pública galega. Agradecemos a todas e a todos que viñeron hoxe aquí e collede folgos. Non vos preocupedes porque temos un país rico, cheo de ervas medicinais. E se vedes que non dan para xenéricos, imos ali ao monte, fiuncho, loureiro, e facemos unha infusión bárbara e xa verades como se nos pasa a ciática. Ortigas, para tus manos, é fantástico. Porque nós tamén reivindicamos a medicina tradicional. Non porque nos faga falta, senón porque estamos sobradas e sobrados. Aplausos.